Aí a Nicasio, que está a piques de subir. Iremos un pousquiño máis tarde con Nicasio, que está aí nese aeródromo. Iba a decir un colaborador, un señor. Que era Nicasio? Sí, eu estaba iba a decir. Nicasio, un colaborador noso que andi, que ten 70 anos, ou cantos ten? Un rapaciño. 60. Aí está. Sí, por aí. E nunca voou, nunca subeu un avión. Ai, non. E hoxe, por primeira vez, alá en Lugo, no aeródromo das Rozas, Sí. das Rozas vai subir a un avión, cheo de medo, pero vai subir. Pero está desbautizando aí Eso xa é o... imaxe directo, o que pasa? Sí, Eso xa queda pa historia. Nicasio, escoitasnos. Boa, pobre home. Escoito. Ai, aí está. Ostras, vas como nun R5 atrás, vas apretado. A cara non é boa, Como? Está compungido. Que tes mala cara, Nicasio, que tes mala cara. É que o de quen anda aí contagia. Levo ido unha temporada, agora entón estou contagiado xa. Home, date cuenta que estás atravesando os últimos minutos da túa vida. Sí. Mas non fala, Esperemos que señas mentiroso, como din os... Está apretado. Ao final subides 3 no avión. Ides o cámara quen é? É Sito? Vas con Sito? Vas con Martín? A cámara dixo o nome 3 ou 4 veces, pero xa non me acordo. É Martín, é que me comenta Subimos que... 4 e podemos baixar das a 6. Iba máis asustado que a ti, Martín, Seica, tamén, polo que me comentaron. E temos aí o piloto, que se chama o piloto... Que sabe? O piloto é Borja. Home, deberías preguntarlle, que nos saúda aí Borja, se quere, para verlle a cara tamén, para ver que a persona que vas. Si é posible. Que tal, Borja, como estás? Graciñas. E co piloto tamén, cuidado. Nicasio, pregúntalle que modelo de avioneta é. Borja, que modelo de avioneta é? É un Cessna 172. Un Cessna 172. Super falsas. Saliu moi mala esa. Super, unhas bailarinas. Ese modelo é moi mal. Saliu mala, Super falsa, De todas formas, Digo- sin esa avioneta impón máis que, claro, para ser É que para non é primeira igual vez. ir nun avión comercial. Claro. Dos que grandes que ir nunha- nunha avioneta, Claro. É que se move moito máis a avioneta, bastante El vai máis. se bautizar por todo alto, nunca mellor dito. Sí. Vai poñer o cinto de seguridade ahora, porque non pita, lle como no coche. Se arranca sin cinto, pita. Non che deixa. Cerrade ben a porta polo menos, que vexo que se está movendo, Nicasio? Iso é importante a hora de voar. Ahora está co cinturón. Nicasio está ahora ten concentrado. moitos problemas, acumúlase o Agora xa choio. non está, mira, xa sí. soltou o micro, Xa xa... como estará esa familia de Nicasio na casa ahora mismo. É verdade, a muller que No, non esa está de acordo con familia, isto, esa non? familia. No, que non Nicasio, saben pero nada. contanos que sensacións tes, que sintes, como estás. Mira, sentir non sinto nada. Espera, Nicasio, que quedalle aquí. Está poñendo cinto que xa bastante traballo, E na casa avisaches algo desto? Sí, é que estou... Tranquilo, Vamos. acaba co cinto, e Xa logo chega falamos, que se sufra queres. eu... Non quero falar con No, pero mira, xa chega que sufra eu, sí que suframos da casa tamén. Pero a tua muller estás enterando agora mesmo de que vas montarte nun avión? Vas cómodo? Pois me imagino que sí, porque cando sabe que veño ao programa, pon a tele, ahora me imagino que a apagaría, senón que a apague. Vouche dicir unha cousa, Nicasio. Non me parece a camisa adecuada para abrir todos os informativos de Europa hoxe. Sabes que pasa? Que o comercio que me suministra a roupa, Comercio. pois puxome esta. Perfecto. Sí, ahora xa teño club de fans que se chaman Astoxiño, teño, xa son famoso como a vos, un comercio que se chama Delmer. Moi bien. Se Que afixo aí tamén se poñen aí os publicidade. viernes. Antes de morrer, por lo menos facer a publicidade. Paga las contas. Sí, que se A di. cuña non quedará de ver. Está perfecto. Sí, del Mercadillo. Vale, Bueno, vas a vale. ver, Nicasio, ahora en serio. Tes medo ou non tes medo? Ui, que encendeu xa os motores. Home, podía quedar moi ben a dicirche que no, pero un pouquiño cojona, vamos. É que é un típico accidente, sabes? Avionetas estrellan... Aí perdedes a un gran, Aí por unha os gran montes estrela de do medio. programa. Claro, cos grandes nunca caen, os de pasaxeiro nunca caen. Pero estes pequenos- Este é moi super falso. Está... Encima, hoxe facía vento, eu viño de Lugo e teño que dicir que Nicasio non ten bo Hoxe é día, dos peores días, porque non fai nin frío, nin... Está aí... E aparte o sol damos de cara, eso cuidado, se pode despistar, deslumbras un momento e... Pode quedar un pouco cegato. Que poña o parasol o Mira, pero o piloto. o problema dos avións
os grandes pesan moito, entonces por eso poden ter problemas de caer. Este pesa pouco, entón non cae. Vale, vale. Sí, sí, fíjate, non Ui, pero corre. así non se estabiliza, Eu creo que son peores que eso non se estabiliza e móvese moito. O máis importante, eu creo que o momento da tarde vai ser cando lle podamos ver a cara a Nicasio no momento do despexe. Claro. Porque cando a primeira vez que voas en avión, o que a min polo menos, o que máis che flipa é o momento de que De despegar. non? Ese é o momento Sí, que... sí. Buah, é De que tremendo. o... Pois vémonos por Nicasio, vémonos agora. Ele está concentrado, está No, no, concentrado. están quentando os Nicasio. neumáticos. Están quentando os Ah, no, pero neumáticos. xa está entrando en pista, Isto xa... É como na Fórmula Vaya. 1, tranquilo, Ahora tes 10 minutiños aí de paseo Claro, pola dille que pista. espere, dille que espere que vamos Vamos agora. agora e máis despois. Veña, vemos agora o Veña, despexe. hasta ahora. Falamos. Claro, que non despexe, porque queremos ver Vale. como despexe. No, Aí vai. engalará agora en breve nuns minutiños. Non pero- matedes a este home que eu quero coñecer en persoa, que non o coñezo, por favor, Que volva vivo e presentadesmos. Pero non é que... Unha charla con Jorge Mira e Nicasio, ainda que sea tipo podcast, para irse Pero xa vai, relaxando, xa vai. despistándose. Eu creo que sí, Nicasio, chegou o momento. Miren Ahora sí. la cara del terror. Chegou un momento, sí, sí. Prepárate, sabes o que son as turbulencias? Cando un está mal do estómago, non? Mais ou menos, tens razón, moi ben. Está predicindo o futuro. Ni caso pito Perfecto. liso. Tes algún amuleto contigo, Aí va, algún rito deixo. ou algo? Non lle fales. Deixámoslo aí. Non lle fales agora, vale. Que va, porque non me dixeron que Dile viña a un volar minuto. e o Oye. amuleto deixeino na casa. Por nada. Estades en pista, Nicasio. Estamos en pista collendo velocidade para despejar. Para despejar, sí, fai falta un despeje de defensa central. Mira por la fiestra se queres, que isto é unha vez na vida, a tua primeira vez aproveita. Cuidado, agora por xa non vai escoitar, Xa agora. ten moito ruido, xa non escuita ben. Esperemos que quede contento e seña máis de unha vez. A ver, di lo que ira. Aí vai, Ahora está, Ahí vai, agora xa imos sí, comentar sí, sí. single, porque creo que para escoitarnos vai ter máis complicado. Ti fala se queres, Nicasio, se nos escoitas. Pero está acelerando xa, Bueno, me Xa vai estamos no tranquilo. aire. Xa vai, xa están. Mira, sí, Isto é todo un acontecemento, Mira, acontecemento sí, sí, sí. Está 2021. levantando. Nicasio, que? Xa non pode falar, Quedou en así que cerrar os silencio. ollos. Mira, no, xa no. son máis alto que Romai. Que son máis altos que Romai. Que tal? Contanos a sensación. E que encima aí, con ese brillanto. Se oye moi mal, espero non arrepentirme de habervos conocido. Mira pola ventana se queres, aproveita. Olvídate da cámara, contanos o que ves pola fiestra. Eucaliptos, casas... Eucalipto. Fai Fai falta eucalipto velo. sin mirar, siquiera. Yo sabía que eucaliptos iba a ver. Acertou. Galicia é todo eucalipto. E que vemos da outra beira, está Un en Lugo, parque recordemos. eólico... Qué chulo, Mira que ben describe. E señal en directo, A oye. que velocidade irán agora? Parabéns Sei de aos lo que contratar compañeiros. de reporteiro. Que non é nada fácil facer unha conexión en directo en pleno voo, a verdad que parabéns aí a todo o equipo que estampa máis fermosa. E as imaxes, a cara de Nicasio van a ser outra cousa. Vese un minifundio. Perfectamente. Aí a parcelaria non chegou. Ainda non. É verdade, o vosso compañeiro cámara moi ben, que non lle tembla nada o pulso. Ainda non. Bueno, que Nicasio, era como ti esperabas ou que? Bueno, pensei que iba a pasar peor. Tamén amenacei moito ao piloto antes de subir. Se te ves moi valiente, que faga algunha cabriola por aí, que faga así algún Pero bingo, vai- algunha virada ou... Vai coller gusto ahora. Non lle dé as ideas, que non ten conocimiento para eso. Está Vaya picando, depois vai facer aí algún tipo de movimento. Cando me facedes estas putadas, por que non vides un dos dous comigo? Que boa pregunta, Nicasio, é No, verdade, porque por temos que? fillos e temos moitos compromisos. Eu si morro eu, ten que pechar a televisión de Galicia. Mira, Está xubilado. hai un pascualín aquí abaixo pasando o retobato que parece eu co cortacésped. Imagínate como vamos. Pascual que te corto deste. Pois sí. Sí, eso que está voando, bueno, non sei a que altura estará voando, pero Que non lo diga, la altura está. moita menos altura que un avión comercial.
Pero vai moi seguro, tranquilo, sí. mira o pulso Pregúntalle ao dele. piloto. Oye, Pero sí que está despejadiño todo. ou aí... No, porque, bueno, no, Claro, iba a dicir, teño un letreiro de que non se pode falar co conductor ou no, co... no, el chofer. Ai, que se perde a señal. O día precioso, O día está moi bo. Está tranquila Pili, a muller de Nicasio, que parece de momento que todo vai ben, parece. E Pili tampouco montou nunca. E non sei, Pili En montou en avión, avión. en avión no. Penso que a da idea de mandarme aquí precisamente que foi Pili. Para que a saques, claro, para para que vayades por aí de paseo os dous. Para que a saques da casa. Pa que acompañe. Ahora empezas Para que a te saquen a descubrir ti mundo. máis ben, que tú eres máis de quedar na casa, seguro. Esto demostra que para superar os medos Hai que hai enfrentarse que ir a él. Hai que facelo, non queda outra. Hai que ir a él, sí. Pero digo psicólogos, Se tú tens medo a entrar nos centros comerciales, o que tens que facer é entrar cada día nun centro comercial. E todo o que te imagines sempre vai a ser moito Menos- máis terrible co que penses. Sí, O sea, sí, que sí, sexa sí, realmente, Sabendo perdón, que vas pasar pésalo. mal, claro. Vos non pasar mal, pero bom, vai. Mira, Pero date Nicasio. conta, ahora mira, eles toda a vida sin viaxar en avión, agora un matrimonio feliz que poden coller unha semana de Comprar vacacións un. e irse por aí ou comprar un avión, se lle sobra cartos que Nicasio ten Tamén. cartos na terra. Toma, tan gana, Non ten problema ningún. con altura. Aí, usted. Pero non lle dixaste ao pobre Nicasio que o fastidiado é o aterrizaxe, que aí é Deixámolo onde disfrutar, onde pode deixámolo perder a vida. disfrutar. Que goce aí. Nicasio, deixámoste disfrutar desta maravilla. Gracias, Roberto, compañeiros. A ti, gracias a ti. Ala. Unha Oye, aperta. qué precioso. Que valente, Ah, estuvo bonito. No, ten que estar súper emocionado, Y como decía Rodrigo, parabéns ao equipo por conseguir esta conexión en vivo. Isto en vivo dende o aire non é nada fácil, E máis se lle tiñan medo tamén, non? Eu respeto a ir aí voando. A verdade é que está sacando uns planos preciosos, isto parece de cine. Logo conectamos de novo con Nicasio, a ver como se baixa do avión. Hai que recordar que isto igual se paga o chofer, como no autobús tamén. A ver o que se lle debe. No, está emocionadísimo, mira, está emocionado, Ese lle. Nicasio, sí. Como un cativo. Bueno, para que é isto de aquí? Isto é para xogar,